Bueno, boa tarde a todos e a todas. Vamos dar comenzo ao pleno ordinario en primeira convocatoria o 26 de marzo de 2026 ás 20 horas. O primer punto do orden do día é a aprobación da ata da sesión ordinaria do 19 de febreiro do 2026. Hai algo que alegar? Sí, ten a palabra. Moi boa tarde, gracias, señor presidente. Ben, pois, simplemente anunciar que nos imos abster pola discrepancia que na interpretación do regulamento que houve no último pleno e que fixo variar o noso voto. Gracias. Moitas gracias. Pasamos entón á votación deste punto. Votos a favor? 9 votos a favor. No, 9. Está ben, home, está 9. 9. En contra? 0. Abstencións? Vale, pois agora sí, 8. Moi ben, polo que queda aprobado. Moitas gracias. Vale, nada, lles propoñía se o punto 2 e 3 podemos facer o debate conxunto, porque, bueno, son relacionados, entón votamos despois por separado, pero facémolo en conxunto, se lle parece. Entonces, eso, facemos o punto 2 e o 3 en conxunto. Entonces, nada, primer turno de intervención. Señor presidente, sí. un inciso. Nosotros queríamos retirar la moción del reglamento de costas. Porque se ha ampliado el plazo para presentar alegaciones hasta el 15 de abril, entonces, bueno, no tiene mucho sentido la misma... Pues, por eso. Vale, pues retiramos o punto número 4, entonces ahora vamos a debatir o punto 2 e o punto número 3 e despois votamos por separado, vale? O 2 por un lado e o 3 por outro, vale? Primer turno de intervención, ten a palabra, señor Riñanes. Ben, cando recibín a documentación deste punto, viñame á memoria, saben vostedes que son moi amigo de mirar na hemeroteca as intervencións en esta corporación dos distintos grupos, e viñame á memoria as intervencións de cando o Partido Socialista estaba na oposición e o Partido Popular nos traía pois plans financeiros, porque non cumplían con a regra del gasto, porque non se cumplían con unha serie de cuestións, porque a interventora ou o secretario en aquel momento lle poñía reparos, e as súas intervencións, a verdade, foron fonte de bastantes frases que podía aplicar yo a vostede agora mesmo. A legislación está para cumplila, isto significa que non hai un plan para este concello, isto quere decir que vostedes non saben gastar os cartos, isto todo saeu ou da súa boca ou do seu compañeiro en aquel momento, cando lle criticaban ao Partido Popular que nos traía cuestións como esta regularización, se o queren chamar así, do gasto. Como en estes primeiros turnos o goberno, pois, moi frecuentemente se dedica a coller os papeles do que é o expediente e a leernos as partes que eles escollen máis apropiadas, pois permítame que eu, como sabe vostede, que cada un escolle a parte que máis interesa, faga o mesmo. E fago que a parte relativa ao gasto, no que cito textualmente, obsérvase que o principal desaxuste ven do gasto corrente nun 62,43% do total, e na área de gasto número 3 un 52,67% do total. O importe total das facturas sen imputación orzamentaria ascende a 546.191,57 euros, o que supón un 2,6% do orzamento municipal inicial. Mais alá das contas, cítolle a propia conclusión que dan os servicios técnicos de intervención do Concello. A realización de gasto, sendo o xestor consciente da inexistencia de consignación orzamentaria, é un comportamento reprochable e irregular, segundo establece o artigo 28c da Lei de Transparencia. É unha infracción moi grave a asunción de compromisos de gastos, recoñecemento de obrigas e ordenación de pagos en crédito suficiente para a súa realización, sancionable coa destitución do cargo e a prohibición de nomeamento para ocupar ningún posto de alto cargo ou asimilado durante un período de entre 5 e 10 anos. Esta circunstancia pode comportar a exixencia de diversas responsabilidades contables atendendo a trascendencia económica das mesmas e a repercusión sobre o erario público, na medida
na que non se garante que o prezo facturado por esas facturas que fixeron vostedes, ese gasto, sexa o prezo de mercado. É dicir, non sabemos se o que estamos pagando é xusto ou non. Por que sucede isto, e con isto remato? Sucede isto porque, como eu viña dicindo, o incremento que fixeron vostedes con respecto ao que anunciaron inicialmente daquela obra, que tamén o reflexa a intervención, uns párrafos máis adiante, fixo que se quedaran sin orzamento, sin poder dedicar partidas orzamentarias máis que partidas xenéricas para o resto de cuestións e necesidades que foron xurdindo no Concello ao longo do ano. Por lo tanto, tuveron que tirar de gastos e facturas sin imputación orzamentaria para poder sacar adiante o Concello e agora, incumplindo que di a legislación, nos traen este expediente extraordinario para regularizar. Repito, o mismo que lle decía vostede ao Partido Popular, nós non imos a ser cómplices de que vostedes non sepan gastar ni xestionar as contas debidamente. Moitas gracias. Moitas gracias. En primer turno, se ten a palabra. Grazas. Ben, traen hoxe a este pleno a modificación do crédito para pagar con cargo remanente facturas por un total de 352.366,33 euros, un gasto que se fixo de forma irregular por facelo sen ter o orzamento correspondente. Bueno, entre estas facturas vemos gastos de contratos que se repiten ano a ano, polo tanto, non é un gasto imprevisto, sen que se teña realizado o proceso de licitación que deberían. Unha vez máis, demostran a súa xestión de contratación é un despropósito. Non ofrece ningunha transparencia e, ademais, demostra que este goberno non ten ningunha contención do gasto. Pero, bueno, este proceder xa é unha práctica habitual en vostedes. Ademais, xa teñen manifestado aquí, neste pleno, que se senten orgullosos dese proceder e que van a continuar facendo, porque non é nada novo, xa o facían tamén cando eran tres no goberno, levan facendo sempre. Cando, ademais, bueno, como xa se dixo aquí, a realización do gasto sen consignación orzamentaria é unha forma de actuar totalmente irregular, considerada como unha infracción moi grave na lei de transparencia. E, polo tanto, nós non imos a amparar esta forma de xestión económica. Ademais, bueno, vemos facturas que reflexan un claro despilfarro por parte deste goberno, e quero poñer algún exemplo, por exemplo, 1.000 euros nunha comida do Sacramento, bueno, perdón, 1.000 euros non, 990 euros para ser exactos, nunha comida do Sacramento. 3.630 euros para un periódico, para anunciar un acto, cando se podía ter anunciado perfectamente polas canles que ten o Concello. Repito, 3.630 euros para anunciar un simple acto, como os que se fan en Boiro todos os días. Vostedes o que están facendo é pagar a súa propia campaña cos cartos de toda a veciñanza. É o que están facendo. E, bueno, pois visto o visto, igual agora se entende mellor por que nos subiron os impostos. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Primer turno. Ten a palabra, señor Ruiz. Gracias, señor presidente. Bueno, boas tardes a todos. O que se trae á aprobación do pleno son dous expedientes, como ben dixo o alcalde, que están relacionados un co outro. Un deles enumera as facturas daqueles traballos realizados no ano 2025, pero que non tuveron encaixe en ese orzamento. O orzamento do ano pasado, non se puderon abonar con cargo a ese orzamento do ano pasado, ainda que os traballos se corresponden co ano pasado. E o outro expediente que traemos á aprobación do pleno é a modificación de crédito que di como se van a pagar esas facturas. É habitual que durante o ano queden facturas pendientes de abonar con cargo ao orzamento. En este caso, xa se dixo a cifra que vostedes acaban de comentar, o importe destas facturas ascende a 352.366,33, que representa o 1,77 do capítulo de gastos das facturas que se xestionaron durante o ano 25, o 1,77 de gasto, xa que este capítulo, o capítulo de gasto, superou os 19 millóns de euros. E como se van a abonar estas facturas? Pois co remanente de tesorería.
feita xa a liquidación do ano 25, feitos os axustes, bueno, pois este remanente reflicte unha cantidade máis de 3.600.000 euros. O remanente de tesorería, que é a cantidade que se aforrou no ano 2025, pois reflicte unha cantidade máis de 3.600.000, digo porque xa se falou da contención do gasto, bueno, pois temos aquí 3.600.000 euros. Dese aforre onde propoñemos en este punto da orde do día, bueno, pois pagar esta relación de facturas que non tivo encaixe na anualidade anterior. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, ten a palabra. Señor concelleiro de Facenda, eu repito, simplemente vou ler, usted leu as partes dos informes, do informe que máis lle conviña, eu vou ler tamén a parte do informe que vostede omite. Dinos a interventora, por exemplo, un tema que está todos os anos de actualidade, chama a atención a inexecución das axudas deportivas por concorrencia competitiva, 63.000 euros, en tanto que quedaron concedidas provisionalmente se realizou a concesión definitiva neste exercicio 2026. Non entendo por que non se deu prioridade no seu momento a algo tan importante como son as axudas aos clubes, cuestión de prioridades, como lle digo eu, en moitos plenos. Fala vostede do porcentaxe de investimento con respecto ao porcentaxe de gasto e todos sabemos que isto ten unha pequena trampa, porque se sacamos dese gasto que di vostede a obra da Casa da Cultura, entón xa non falamos dun 1 e pico por cento, sino máis ben casi preto dun 10%. Entón, claro, como digo eu, como se di moitas veces, as cifras e os números se poden botar de moitas maneiras. Ben, xa lle dixemos no seu momento, cando trouxo o orzamento tarde mal e arrastro, por certo, igual que este, eu sinto envexa de outros concellos que estes días están aprobando, ou polo menos traendo a debate os orzamentos, no seu caso teñen maioría absoluta, non teñen excusa para non traer un orzamento. En outros concellos xa se están aprobando os orzamentos ou xa os teñen aprobados e o Concello de Boiro, unha vez máis, vemos que 5 adicacións exclusivas en teoría para traballar mellor e dar mellor atender a mellor aos asuntos do Concello de Boiro, outro ano máis que van a traer os orzamentos a mediados de ano, porque xa nos tempos que corren, xa lavan 3 meses e non creo que se aproben ata polo menos nos mesmos plazos que o ano pasado. Que vai a pasar de todo isto? Xa o di o propio informe de intervención, que isto condiciona o gasto para o ano seguinte. Entón, como vostede comprenderá, non podemos avalar esta forma de facer as cousas. Porque, repito, non teñen excusa. Eu entendo que se non teñen maioría absoluta, pois, home, os orzamentos non se poidan traer, ou se se traen, se teñan que traer tarde, porque hai que chegar a acordos, hai que negociar co resto de formacións políticas. Pero que vostedes non teñen excusa. E repito, para mostrar un botón é o que temos actualmente. Mediados de ano, o sea, xa lavan os primeiros meses do ano, iso quere dicir que ata mediados de ano vamos a ter orzamento. Con todo o que conleva iso. Mire, normalmente en estes casos, cando son de pagar facturas, por parte do goberno, creo que é unha excusa que pode incluso ser válida, só ese decir, bueno, se non queren facelo polo que fixemos nós ou porque non están de acordo como xestionamos, bueno, polo menos fágano polos proveedores, polas empresas e polos autónomos que teñen que cobrar estas facturas. Bueno, eso, se o goberno está en minoría, pois ata certo punto, el interés maior desa xente que non ten culpa de que vostedes non sepan gastar como marca a lei, repito, non o digo eu, digo o informe de intervención, que non teñen culpa de que vostedes non sepan gastar os cartos conforme ao que di a lei, pois, bueno, non vamos a facelos partícipes deso porque xa bastante teñen co que teñen, pero como teñen maioría absoluta e xa van a sacar este punto adiante, pois comprenderá que o noso voto vai a ser en contra, porque non vamos a avalar esta forma de facer as cousas. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, ten a palabra. Gracias, sí, moi breve. Comentar que pretenden vendernos unha suposta contención do gasto presumindo do remanente, cando non é unha contención do gasto. O remanente, precisamente, é na súa maioría o capítulo 6 de investimentos que está sen executar. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, como ya han
Los compañeros de oposición de la corporación ya han dado, bueno, grandes pinceladas de lo que yo más o menos quería informaros. Pero para no aburrir a la audiencia, nosotros le vamos a anunciar que nos vamos a abstener en los dos puntos, porque entendemos en primer lugar de que los proveedores tienen que cobrar, ¿no? Pero sí nos preocupa en el informe de omisión de fiscalización previa que se hace desde intervención, y en cuanto a los contratos mayores, ¿no? Sobre todo nos llama la atención, que esto creo que merece una explicación, que es el servicio de socorrismo de la piscina municipal. Es un contrato que no se ha licitado, un contrato mayor, por importe anual de 93.169,92 euros, y según pone el informe de intervención, dice que son 7.764,16 euros al mes, aínda que no mes de xullo pasou de facturar 5.660,78 euros a esta cantidad de 7.764,16. Bueno, creo que eso se merece una explicación, sobre todo cuando no ha sido licitado públicamente como merecía ese contrato mayor. Ya digo, nos vamos a abstener. Entendemos que, por ejemplo, este contrato mayor merece una explicación clara y contundente y amplia por qué no se ha licitado, y sobre todo porque, aún no habiéndose licitado, de repente pasan de pagar una cantidad a pagar otra, ¿no? No sé si iba a hacer un chiste malo, me lo voy a guardar, pero eso es tal. Sí me preocupa una cuestión que ha hecho un compañero de corporación, que la falta de presupuesto. 7 años de gobierno, 4 en minoría y entrando ya en el último de la legislatura, de esta su segunda legislatura, han sido incapaces de traer en tiempo y forma unos presupuestos. No lo entiendo porque esas obligaciones que cuando estaban en la oposición tanto se cacareaban para los demás, y creo recordar que nosotros era muy raro que más allá del mes de enero se trajera para aprobación definitiva unos presupuestos. Procurábamos traer la aprobación inicial en el mes de octubre y para que estuvieran el día 1 de enero en pleno vigor. Aquí supongo que desde la Concejalía de Facenda se están dedicando a problemas menores, sino a arreglar un problema mayor como es el presupuesto y el documento fundamental de cualquier administración pública. Ya le digo, creo que merece una explicación este contrato mayor, y espero que si en este segundo turno o en otra ocasión que usted considere oportuna nos la puede dar no solo a la corporación, sino a todos los vecinos que pagan los impuestos a este concello. Muchas gracias. Muchas gracias. En el turno, señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu non lle vou a pedir, evidentemente, que aproben isto polos proveedores, porque, bueno, os proveedores xa nos están a ver a todos nós e xa cada un tomará conta do que cada un de nós vai facer. Por aclarar, non se vai a votar o informe de intervención, vaise votar o expediente cas facturas para aprobar as facturas e despois como pagalas. Son os puntos que traemos a orde do día. Bueno, nós estamos contentos, acabase de rematar a liquidación, acabamos de cumplir co límite de gasto, acabamos de cumplir ca regla de gasto, simplemente incumplimos a magnitude do PMP en menos de un día, estamos intentando corrixir tamén esa circunstancia, esperemos que se faga o máis rápido posible. O total das facturas que quedaron sin consignación durante todo un ano foi do 1,77%, o remanente de tesorería que acadamos no ano 25 é de máis de 3.600.000 euros. Eu creo que a economía do Concello de Boiro progresa adecuadamente, temos algunhas pinceladas que corregir, esperamos facelo nos próximos meses. Isto vai nos permitir ter un colchón o suficientemente amplio para seguir corregindo aquelas eivas que os veciños nos están a trasladar, é unha fonte máis de financiamento, o do remanente de tesorería. Entón, bueno, estamos contentos ca liquidación, ca execución do ano pasado, quedan estas facturas pendientes, que é o que vamos a aprobar no día de hoxe, e seguiremos a traballar para que o pobo de Boiro siga medrando como facemos ata agora. Moitas gracias, señor Ruiz. Pasamos á votación deste punto 2 do orden do día. Acordades, vamos a votar o punto 2 e acto seguido o punto 3. Votos a favor do punto número 2?
9 votos a favor, votos en contra, 3 votos en contra, abstencións, 5 abstencións, polo cal queda aprobado este punto número 2 do orde do día. Moitas gracias. Pasamos á votación do punto número 3. Votos a favor, 9 votos a favor, votos en contra, 2 votos en contra, 3 votos en contra, vale, e abstencións, 5 abstencións, polo cal queda aprobado este punto número 3 do orde do día. Falamos que o punto número 4 o retiramos do orde do día, polo cal pasamos ao punto número 5 do orde do día, que é o expediente 1084/2026, moción do Grupo Municipal do PP sobre o uso de prendas como burka e niqab, así como outros elementos que oculten o rostro en espacios públicos. Primer turno de intervención, ten a palabra. Sí, gracias, señor presidente. Sobre este tema, iba a contestarlle a vostede, pero espero despois un pouco máis adiante. Sí, porque despois di que non me ciño a orden do día e non quero darlle excusa. Sobre este tema en cuestión, bueno, antes de nada sinalar que durante estes días estuve preguntando a ver se alguén vira por Boiro algunha muller con burka ou con niqab. Ninguén me dixo que vira nada. A verdade, nunca na miña vida vin unha muller destas, nin en Boiro, nin en ningún concello limítrofe. Eu entendo que estas mocións tipo se traian dende arriba, pero, bueno, tamén lle digo unha cousa, estuve mirando as ordes do día do resto de plenos de Galicia que se celebraron este mes e, salvo en Oleiros e outro concello máis, o resto, de feito, ahora mesmo hai un pleno na Pobra e o PP da Pobra non trouxo esta moción. Será porque tamén opinan como a min, que, bueno, que non creo que sexa un problema que acucia a veciñanza de Boiro, nin directa nin indirectamente, como para ter que adicarlle un punto de orde do día dun pleno municipal, ademais. Pero, bueno, é o que hai, é do que temos que falar, e eu non vou a escapar do debate. A min o burka pareceme unha salvajada. É unha salvajada, decía aí atrás nun discurso Gabriel Rufián, e algún persona, supoño que ben intencionada ou así, incluso criticou, e tanto dá razón do mundo. O burka, calquera persoa que teña un pouco de coñecemento sobre a orixe e sobre a expansión ou a difusión do burka sabe que é unha auténtica salvaxada por o que significa e por como nace esta prenda que non é máis que a cosificación da muller. O burka nace de principios do século XX, non é como algunhas, a veces ben intencionadas, a veces malintencionadas, non é unha tradición para nada islámica, nin musulmana, é simplemente o capricho que empezaron a ter a moda que empezou a haber entre determinados líderes de tribus pastúns de Afganistán e partes de Pakistán en cubrir as mulleres do seu harén totalmente para que outros homes non as puderan ver. Isto é a orixe do burka, unha auténtica salvajada dende a súa orixe ata agora mesmo, e ninguna persona que se declare mínimamente a favor dos dereitos da muller, mínimamente feminista ou mínimamente tan siquera a pror da igualdade entre home e muller pode estar a favor de isto. Non o digo eu, dino aquelas mulleres as que temos que escoitar. E digo isto tamén porque eu en varias intervencións que estuve vendo estes días sobre este tema, a veces ben intencionadas, se xustificaba que, bueno, non vamos a tocar isto porque é unha cuestión de libertad religiosa. Non, por favor, o burka non é religión. As mulleres dos países musulmáns que son activistas, están dicindo, non me acordo agora o nome, tiño apuntado, teño guardado aquí, co tema este do orden das mocións, pero unha activista moi famosa arxelina decía, por favor, non normalicemos o uso do burka porque non ten nada que ver ca religión islámica. E algunhas persoas, sobre todo así máis conservadoras ou máis ortodoxas, queren empezar a traelo a certos países islámicos e as mulleres deses países están
están traballando a prol de que eso non se faga. Temos un exemplo claro en Marrocos, país que indudablemente non creo que sea islamófobo, son maiormente musulmáns, no que o burka non está prohibido o uso do burka na rúa, pero si está prohibido a súa manufactura e si está prohibida a súa venta e si está prohibido o acceso a espacios públicos con el. Marrocos. Exactamente o mesmo pasa en Turquía, por exemplo, sin ir máis lonxe. Por lo tanto, cando en estes países que son musulmáns, pero que son bastante máis abertos a un tema de religión, teñen máis separado o que é o tema da religión e do Estado, teñen claro isto, nós tamén o deberíamos de ter claro. Decir que o burka é unha cuestión religiosa ou cultural é como decir que, non sei, os cristianos estamos representados por algunha paranoia de algunha secta milenarista que pode haber por aí adiante. Non ten o máis mínimo sentido. Ou como se ahora mismo resulta que nos representan os cristianos los amis que andan en carruaje e non queren vacunas. Sí, son cristianos, pero non teñen absolutamente nada que ver cos cristianos. É por iso que, repito, lonxe máis alá do debate, que me parece totalmente irrelevante, e de feito me parece que esta moción son as típicas mocións que se traen por parte do Partido Popular para que falemos de temas que non teñen que ver, a ver se somos capaces de buscar un resquicio para criticar a esquerda porque non sei que. Eu teño claro que non vou caer na trampa e con respecto a isto, e que vou deixar ben clara a miña postura con respecto ao que é o tema do burka. Non ten sentido, nin é unha cuestión de liberdade, exactamente igual que non é unha cuestión de liberdade que unha muller sufra maltrato, aínda que ao millor teña medo a denunciar ou teña esa alineación de esa sumisión ao seu entorno e non o fai. Cantas veces o temos padecido? Mulleres que sufren maltrato e que non denuncian ou que simplemente asumen ese maltrato. Pois o burka é exactamente o mesmo, e xa digo, non digo, senón digo as propias mulleres activistas de países musulmáns. Remato a miña intervención dicindo que, a pesar disto, non vou votar a favor da moción, porque, sentindo moito as propostas que poñen vostedes, porque unha cousa o título da moción está moi ben, regular o uso de prendas como o burka e o niqab, e outra cuestión é o que propoñen vostedes. E eu xa sei que os títulos das mocións son moi trampulleiros, porque moitas veces, cando un ve as crónicas, ve o título da moción, e despois veo que vota cada un ao lado, e parece que un está votando unha cousa ou outra, depende do título da moción, pero o importante da moción é a parte resolutiva. E na parte resolutiva, o que ven da moción moitas veces é revictimizar a propia víctima, o cal é, a veces, incluso un contrasentido co que se di na propia parte expositiva da moción, porque queremos protexer as mulleres do burka, pero, en cambio, queremos que os concellos tomen medidas sancionadoras para con esas mulleres. Entón, como vamos a protexer a unha víctima sancionándoa? Non ten moito sentido. É como se agora intentamos, non sei, sancionar a unha muller vítima de maltrato. Que non ten moito sentido. E, sobre todo, e o que entendo eu é, por que temos que meter aos concellos en todo isto? Por que ten que haber unha ordenanza en cada concello sobre como temos que vestir ou deixar de vestir? Isto, en todo caso, tería que ser o Estado, e se me descoido incluso a Unión Europea a través da Comisión de Dereitos Humanos, o que tería que decidir sobre como se poden atallar estes temas. Pero, home, por poñerlles un exemplo, se ora entra por a porta alguén desnudo, quero supoñer que o alcalde chamará a policía local e dirá: bótame esta persona de aquí porque está armando, porque non se pode vir desnudo a un sitio público. Non fai falta que haxa unha ordenanza municipal. Xa hai unha ordenanza, xa está no Código Civil, que un non pode andar, salvo en aqueles espacios públicos dedicados a eso, praias nudistas, un non pode entrar en un banco desnudo. Exactamente igual que outras moitas cuestións. Fálase moitas veces, e por parte dun lado e do outro, do tema de los capirotes de la Semana Santa e de los cascos de moto e tal. Home, nadie entra con capirote dentro dun banco a sacar cartos. É de sentido común.
nin co casco da moto, basicamente, porque se eu vexo que entra alguén ca cara tapada dentro dun banco, por moito que sea un capirote de la Hermandad del Cristo de non sei que historia, a primeira cousa que pensarei é, a lo mejor non é de la Hermandad del Cristo de non sei que historia. E eu pregúntome, quen somos os concellos para decidir sobre isto? Porque vamos a modificar a lei de réximen de bases locales para dicirse isto? Non, isto tendo que facer en todo caso o Estado, e terá que facer unha lei non dirixida de forma oculta hacia unha religión en particular, sino con criterios xerais. Por eso mismo, a pesar de que estou no que sería o título da moción, totalmente de acordo, a favor de impoñer ou de promover medidas que impidan o uso do burka en España, e digo en España porque, xa digo, eu nin en Galicia, nin en Boiro vi nunca unha muller con burka. En España, as propias asociacións musulmanas falan de que únicamente un 0,003% das mulleres usan burka de xeito habitual, que veñen sendo aproximadamente un centenar. Casi todas localizadas en Madrid, Barcelona e en lugares turísticos da costa do Levante español, moitas veces mulleres precisamente de esos jeques árabes que vienen a la Marbella e a eses sitios a facer turismo de calidade, que se lle di, non, porque como deixan moitos cartos, eso xa é turismo de calidade. Bueno, é outro tema, pero xa postos a falar de miscelánea, pues tamén podemos incluir isto, que sería interesante debater si ese tipo de turismo é turismo de calidade ou non, pero que son ese pequeno grupo reducido que mulleres que usan o burka. Non, mire, non, isto é unha cuestión que terán que dilucidar no Estado e a ser posible de forma xeralista, sin criminalizar a ninguén. Sí, sin caer en buenismos de, no, es la libertad, por favor, que ninguén o diga en este pleno, porque non é libertad religiosa, non o é. Pero sin revictimizar a aquelas mulleres, se realmente queremos axudalas a que se integren na nosa cultura e deixen atrás estas prácticas machistas de según certos territorios que viven máis na Idade Media que non nos tempos de agora. Nada máis, para non ser unha moción que entenda que sea moi relevante para o noso concello, creo que xa me estendín demasiado, creo que con eso está clara a nosa postura. Moitas gracias. Moitas gracias. Primer turno, segundo. Primer turno. Sí, ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, visto después de haber demonizado la moción presentada por el Partido Popular relativa al uso de prendas como el burka y el niqab, se lo olvidó, así como otros elementos que ocultan el rostro en espacios públicos. Leeré la exposición de motivos y eso tan grave que pedimos en la propuesta de acuerdos en la resolución de la moción, y en el segundo turno pues le contestaré adecuadamente a todas las interpelaciones que ha hecho el señor Xurxo. La dignidad de la persona, el libre desarrollo de la personalidad y la igualdad entre mujeres y hombres constituyen el fundamento del orden político y de la paz social conforme al artículo 10 de la Constitución española. Estos principios no son meras declaraciones programáticas, sino mandatos dirigidos a todos los poderes públicos para su efectiva protección. El artículo 14 de la Constitución consagra el principio de igualdad ante la ley, sin que pueda prevalecer discriminación alguna por razón de nacimiento, raza, sexo, religión u otra circunstancia personal o social. Asimismo, el artículo 9.2 impone a los poderes públicos la obligación de promover las condiciones para que la libertad y la igualdad del individuo sean reales y efectivas. La igualdad entre mujeres y hombres y el respeto a su dignidad no es negociable en una sociedad democrática. Hombres y mujeres somos libres e iguales en derechos y en obligaciones, y ello debe ponerse en valor en todo momento y circunstancia. En este marco constitucional, el uso de prendas como el burka y el niqab u otros elementos que oculten total o parcialmente el rostro en espacios públicos plantea cuestiones relevantes desde la perspectiva de la identificación personal, la seguridad, la protección efectiva de los derechos fundamentales y, por tanto, la convivencia democrática. La utilización del velo integral u otras prendas que cubran el rostro constituye además un símbolo de sometimiento y la institucionalización de la invisibilidad femenina. Una mujer obligada a caminar sin rostro, sin identidad reconocible. No se trata de una mera cuestión cultural o religiosa, sino de una práctica que puede implicar situaciones de presión o subordinación contrarias a los derechos fundamentales y a la dignidad de las mujeres.
Los velos integrales las denigran y su normalización al amparo del relativismo cultural vulnera un principio moral básico. La cultura no puede borrar a las mujeres ni negarles algo tan esencial como su identidad. En España, la mujer no se somete a un marido, a un hermano o a una comunidad, sino únicamente a la ley que nos iguala a todos. Por ello, la defensa de la igualdad real exige rechazar cualquier situación que represente subordinación, control o negación de la identidad de la mujer en el espacio público. La libertad exige ausencia de coacción y también la posibilidad de decidir cómo vestirse y relacionarse con los demás. Cuando una mujer se ve obligada o presionada por su entorno a utilizar un velo integral que la invisibiliza socialmente, se vulnera su derecho a expresarse libremente y a ser reconocida como individuo con identidad propia. Asimismo, esta práctica puede suponer una forma de control social y cultural que limita la participación plena de las mujeres en la vida pública y contribuye a perpetuar situaciones de desigualdad. Junto a esta dimensión de igualdad y dignidad, la ocultación del rostro plantea problemas objetivos en materia de identificación y funcionamiento de los servicios públicos. La identificación visual del rostro constituye un requisito funcional en múltiples ámbitos de la actuación administrativa. La Ley 39/2015 del Procedimiento Administrativo Común exige la identificación fehaciente en las relaciones con la Administración. Por su parte, la Ley Orgánica 4/2015 de Protección de la Seguridad Ciudadana habilita a las fuerzas y cuerpos de seguridad para requerir la identificación de las personas cuando existan razones fundadas para ello. La ocultación del rostro dificulta objetivamente esa identificación y puede afectar al normal funcionamiento de los servicios públicos, a la prevención del delito, a la protección de los derechos de terceros y al mantenimiento de la convivencia. Todo ello conduce a la necesidad de establecer un marco normativo que permita compatibilizar el ejercicio de los derechos fundamentales con las exigencias de seguridad, identificación, orden público y convivencia democrática, promoviendo un entorno en el que todas las personas puedan desenvolverse y desarrollarse libremente. En base a lo anterior, el Partido Popular ha presentado en las Cortes Generales una proposición de ley orgánica con el objeto de regular en España el uso del velo integral, burka y niqab y otros elementos que oculten total o parcialmente el rostro en espacios públicos o de acceso público en defensa de los principios de dignidad, libertad individual e igualdad entre mujeres y hombres. La iniciativa se enmarca asimismo en una política de promoción activa de los derechos de las mujeres y de prevención de cualquier forma de discriminación o coacción que pueda limitar su participación plena en la vida pública y contribuir a su invisibilización social. Esta medida no constituye una iniciativa aislada, sino que responde a una preocupación creciente en numerosos países de nuestro entorno. Francia y Bélgica adoptaron regulaciones en 2011, Países Bajos y Bulgaria en 2016, Austria en 2017, Dinamarca en 2018 y Suiza en 2022. En España, el Senado ya aprobó en junio de 2010 una moción instando al Gobierno a impulsar las modificaciones legales necesarias en esta materia. Bueno, por lo que veo, ya solo con esto no es una ocurrencia del Partido Popular. La iniciativa encuentra pleno encaje en nuestro ordenamiento jurídico y en el marco internacional de protección de los derechos fundamentales. El artículo 16.1 de la Constitución garantiza la libertad ideológica y religiosa, cuyo ejercicio tiene como límite la protección de los derechos de los demás y del orden público. Asimismo, la Ley Orgánica 3/2007 establece la igualdad efectiva entre mujeres y hombres como principio informador del ordenamiento jurídico. A nivel internacional, diversos instrumentos consagran el principio de igualdad y no discriminación entre mujeres y hombres e imponen a los Estados la obligación de adoptar medidas para hacerlo efectivo, entre ellos la Declaración Universal de Derechos Humanos, el Convenio Europeo de Derechos Humanos, el Pacto Internacional de Derechos Civiles y Políticos, la Convención sobre la Eliminación de todas las formas de discriminación contra la mujer, la Carta de Derechos Fundamentales de la Unión Europea y el Convenio de Estambul. La jurisprudencia del Tribunal Europeo, ya que el señor Xurxo ha hecho referencia a ello, la jurisprudencia del Tribunal Europeo de Derechos Humanos, en particular a partir de la sentencia en el asunto SAS contra Francia, SAS son las iniciales
de una demandante contra la ley que aprobó el Parlamento francés del 1 de julio de 2014, ha reconocido que los Estados pueden establecer limitaciones al uso de prendas que oculten el rostro siempre que dichas restricciones estén previstas por ley, persigan fines legítimos, como la seguridad, el orden público o la protección de los derechos y libertades de los demás, y resulten necesarias y proporcionadas en una sociedad democrática. La iniciativa presentada cumple estas exigencias. De conformidad con los artículos 53.1 y 81 de la Constitución, adopta la forma de ley orgánica y establece una regulación proporcionada, limitada a aquellos supuestos en que la ocultación del rostro dificulta la identificación y afecta a la convivencia, a la seguridad y al correcto funcionamiento de los servicios públicos, especialmente en ámbitos como el educativo, sanitario o administrativo. Resulta necesario incorporar al ordenamiento jurídico una regulación clara del uso de elementos que oculten el rostro en espacios públicos o de acceso público, definiendo su ámbito de aplicación, las correspondientes excepciones y un régimen sancionador proporcionado, garantizando al mismo tiempo la seguridad jurídica y su aplicación uniforme en todo el territorio nacional. En el ámbito municipal corresponde a los ayuntamientos, en virtud de las competencias que le atribuyen los artículos 25 y 84 de la Ley Reguladora de las Bases del Régimen Local, velar por la seguridad en lugares públicos, el correcto funcionamiento de sus instalaciones y servicios y la convivencia ciudadana. Por todo ello, el Partido Popular de Boiro somete a este Pleno los siguientes acuerdos. Instar al Gobierno de España a, primero, apoyar la proposición de ley orgánica presentada por el Grupo Popular en las Cortes Generales que pretende regular el uso de prendas como el burka y el niqab y otros elementos que cubran de manera integral el rostro en espacios públicos, prohibiendo aquellos que dificulten la visibilidad del mismo, tanto por razones de seguridad como de preservación del derecho a la dignidad humana y particularmente de los derechos de la mujer. Segundo, añadir una nueva letra al artículo 17.1.j de la Ley 7/1985 de Bases de Régimen Local, como deber de los vecinos la prohibición de no utilizar prendas y elementos que oculten integralmente el rostro en los supuestos previstos por dicha ley. Tercero, introducir una nueva letra en el artículo 25.2.p de la Ley de Bases de Régimen Local que faculte a los municipios a elaborar ordenanzas o protocolos que regulen el uso de este tipo de prendas en espacios de titularidad pública con posibilidad de añadir un régimen sancionador. Cuarto, contemplar también las modificaciones legales necesarias para que en el ámbito de las dependencias, instalaciones y edificios de titularidad municipal o de acceso público se permita la identificación visual del rostro con independencia de su origen, motivación o significado. Se garantice la proporcionalidad y pleno respeto a los derechos fundamentales y resulte imprescindible para la prestación de servicios públicos, la verificación de identidad, la seguridad de usuarios y empleados públicos, el normal funcionamiento de los servicios municipales, excluyendo de esta previsión los supuestos debidamente acreditados por razones médicas, sanitarias o higiénicas, exigencias laborales o de protección profesional, actividades culturales, festivas o tradicionales autorizadas, condiciones meteorológicas adversas y otros supuestos expresamente previstos por norma con rango de ley. Dar traslado de estos acuerdos a la Presidencia del Gobierno, al Ministerio de Relaciones de las Cortes o a los portavoces de los grupos parlamentarios, los generales y a la Junta del Gobierno de la FE. Bueno, pues todo el alarmismo es eso. Muchas gracias. Pasamos ao segundo turno de intervención. Ten a palabra, señor Triñanes. Eu creo que expresando varias veces, repito, eu e a nosa formación está en contra desta prenda que supón un maltrato institucional ou colectivo á muller en algúns países e que, por cuestións moitas veces de inmigración e tal, de turismo, fundamentalmente de turismo, polo que din as propias asociacións musulmanas, persoas migrantes, etc., pódese ver moi esporádicamente algún en este país, pero que sepa que si o que se supón é evaluar a prenda, nós estamos totalmente en contra de isto e creemos que é unha cuestión que se debe de erradicar. Dito isto, vostedes na súa moción din apoiar a proposición de lei presentada polo Grupo Popular nas Cortes. A proposición de lei
na súa parte, na súa artículo número 5 que presentan vostedes o réxime sancionador, vai exclusivamente dirixido a sancionar a que sería a víctima. É dicir, unha moción na que non se fala de educación, non se fala de integración, que debería de empezar por aí. Digo eu, se realmente o que queremos é traballar para que as mulleres non teñan isto, o único que se regula, pois, bueno, todos os sitios, que son prácticamente todos, xa lle digo, pareceme estupendo, donde non se debería de usar esta prenda, é dicir, xa lle digo, por mí non se debe de usar en ningún lado, polo significado e o simbolismo que é a cosificación total e absoluta da muller. É o que sufriron as mulleres en Afganistán durante os últimos 40 anos. Por certo, ata os anos 80, as mulleres en Afganistán eran completamente libres. Pero vinieron nuestros amigos americanos, ahora que van a levar a libertad a Irán, tamén ya fueron a levar en aquel momento a Afganistán para liberarlos de los comunistas soviéticos, y entonces se aliaron con los talibanes. Non fai máis, mire, se non me lo cree, mírese la película de Rambo 3 e mire al final. No, porque moitas veces o propio cine, sobre todo en estas películas que son así bélicas, na que está o exército, nos dá unha intención de por onde van as cousas, non? E se un ve a película, pois claro, evidentemente, los malos eran los comunistas soviéticos e los buenos eran los talibanes. Despois resulta que la cosa se le vino así retorcida e le tiraron 2 torres en el 2001. Bueno, cosas que pasan. Pero esa é a cuestión. E a partir de aí, e dende entón, dende que os talibáns se fixeron co poder nos 90, en Afganistán, foi onde se empezou a impoñer esta cuestión ás mulleres, porque eran completamente cosificadas. Era o símbolo da cosificación da muller, ata o punto de que unha muller, por exemplo, non podía haber un médico varón que pudera atender a unha muller, pero que non había mulleres médicos porque as mulleres tiñan prohibido estudiar. Entón, as mulleres, así, de forma, digamos, artesanal, ou se o quere vostede así un pouquiño, non sei, como podían, tiñase que atender unhas ás outras. Con levaba isto, que Afganistán nos anos 90 e nos principios dos anos 2000 era, por exemplo, o país, non sei se o maior ou un dos 2, 3 maiores con maior mortalidade de mulleres durante o parto, porque non podían acceder tan siquera a ter tratamento médico cando estas mulleres parían. Por suposto, evidentemente, se a muller te pasaba algo e había que escoller entre a muller e o rapaz, a muller, evidentemente, ese era o de menos. Que máis dá que morrer, o importante era que a súa función de criar, que é basicamente o único que sirven para en estes lugares. Repito, estou totalmente a favor do que di vostede na súa parte expositiva do que significa o burca da liberdade da muller, pero dubido moito que poñerlle multas de 600 euros ás mulleres que usen burca sexa a solución. E dubido moito que nunha proposición de lei que podía ser un pouquinho máis extensa, pero que son 5 páginas, tampouco pensedes que é unha proposición de lei extensa ou tal, que son 5 páginas, non se fala de medidas educativas, non se fala de medidas integradoras, só se fala de medidas sancionadoras. Realmente búscase solucionar o problema, aínda que sea mínimo, búscase solucionar o problema ou búscase simplemente chamar a atención? A única cousa que en esta proposta que fai o Partido Popular ten algo de sentido é o punto número 4, que di que se podrán poner penas que pudieran corresponder al uso de elementos que oculten el rostro en espacios públicos o de acceso público que mediaran amenazas de terceras persoas, coacción, violencia e abuso de autoridade. É a única cousa que lle vexo sentido á súa parte sancionadora desta moción, porque sí, evidentemente, se alguén coacciona a unha muller para que teña que usar o burca, estou de acordo que caia con el todo o peso da lei. Pero a propia víctima vámola a revictimizar máis. O sea, aínda por riba, apaleada. Non, repito, tiñan a oportunidade de facer unha moción que realmente o único que buscase realmente axudar a esas poucas mulleres que, por sorte, en este país teñen ese problema e non que realmente o único que fai é simplemente chamar a atención.
non vamos a votar a favor porque non estamos de acordo ca parte resolutiva, non vamos a votar en contra porque non quero que diga que votamos en contra unha moción para restringir o uso destas prendas completamente machistas e misóxinas. Vámonos a abster porque, repito, non há lugar o debate nun pleno municipal, por certo, non o digo eu, xo din varios secretarios de moitos concellos os que se trouxe esta moción e que, por exemplo, o último teño aquí que estuve buscando de Caspe, que el Concello non tiene competencia legal para prohibir el burka ou el niqab, tería que habilitarlo unha lei de carácter nacional e, polo tanto, isto non é un debate que nos competa a nós e moito menos para unha cuestión que é máis de debate de redes sociales e de buscar el titular fácil que non de un problema que teñamos en Boiro, que nunca nadie en Boiro ve a unha muller. Con burka, repito, e ainda estando de acordo na súa parte expositiva e nas premisas que di vostede e co título da moción. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Tiñanes. Segundo turno de intervención, señor Suárez. Gracias, señor presidente. E ainda tocando todos os puntos, vou ser máis breve. Ben, nós claramente imos votar en contra desta moción do Partido Popular, que a única intención que ten é a de crear polémica. É certo que determinados símbolos, como burka ou niqab, sí que poden ser interpretados como expresións de opresión ou desigualdade de xénero. Pero tamén é certo que a realidade é complexa e non todas as situacións pois responden ao mesmo patrón. Por iso, calquera resposta pública debe evitar caer en simplificacións e, sobre todo, en medidas que poidan ter efectos contraproducentes, como é o caso. De feito, está ampliamente sinalado que a prohibición xeral deste tipo de prendas pode provocar que moitas mulleres, especialmente aquelas que xa sofren presións no ámbito familiar ou social, pois acaben por quedar recluídas no ámbito privado ou non poder cumprir coas imposicións ás que están sometidas. Polo tanto, pois entendemos que, lonxe de favorecer a súa emancipación, este tipo de medidas poden agravar o seu illamento. É por iso que se precisa abordar este debate desde responsabilidade política e non desde posturas populistas como é esta moción do Partido Popular. En canto ás medidas propostas, bueno, sí, nalgúns países europeos adoptáronse decisións en materia de simboloxía religiosa, pero fixéronse en contextos moi concretos e baixo un modelo de laicidade estricta, que quere dicir que afecta ao conxunto das religións, non só á musulmana. Non é o mesmo establecer criterios en ámbitos como pode ser o educativo, onde se regula a presencia de toda a simboloxía religiosa, de toda, que promover unha prohibición xeral en todos os espacios públicos, como se formula nesta iniciativa que nos presentan hoxe. En canto ao argumento da seguridade, debemos lembrar que o ordenamento xurídico xa contempla mecanismos suficientes para garantir a identificación das persoas cando sexa necesario e pretender estender esa necesidade puntual a unha limitación xeral da liberdade religiosa non resulta nin proporcionado nin xustificado. En resumo, que aínda que se poida compartir a preocupación por determinadas prácticas que poden implicar desigualdade ou opresión, no BNG entendemos que a vía máis eficaz para avanzar na súa superación non é a prohibición, senón que é o empoderamento real das mulleres. E isto pasa, pois, por garantir o acceso á educación, promover a súa independencia económica, facilitar a súa integración plena na sociedade e asegurar que dispoñan das ferramentas necesarias para tomar decisións libres sobre a súa propia vida. Só desde este enfoque se pode avanzar de maneira efectiva cara a unha sociedade máis igualitaria sen caer en dinámicas de exclusión nin en recortes de dereitos. Nada máis, gracias. Gracias, señor Suárez. Señor García Diego, segundo turno de intervención. Sí, muchas gracias. Habla de la señora portavoz de la libertad religiosa. Ver a la izquierda más anticlerical del país defender la libertad religiosa me conmueve. La libertad religiosa no es un derecho absoluto. Cuando conculca derechos como la integridad y dignidad de la mujer, tampoco puede
tampoco se puede apelar a ese derecho de libertad religiosa. El velo integral es la institucionalización de la invisibilidad femenina, es una mujer obligada a caminar entre nosotros sin rostro, sin expresión, sin identidad reconocible, es la negación simbólica de algo esencial, el derecho a existir, a estar delante de un congénere en igualdad y libertad plena. Esconder el debate detrás del relativismo cultural es inaceptable, la cultura no borra a la mujer. Cuando las mujeres iraníes salieron a la calle en señal de protesta tras la muerte de Mahsa Amini, no se quitaron los zapatos o una chaqueta. Le recuerdo que fue asesinada porque le aplicaron las sanciones que ponen allí. Se quitaron el velo, lo quemaron, lo alzaron al cielo, al viento. ¿Por qué? Porque era un símbolo de opresión, de sumisión, no es una prenda cualquiera. La revolución de las mujeres en Irán no empezó porque las dejaran estudiar, empezó porque querían que las dejaran ser y estar presentes en la sociedad. Cuando un símbolo es lo primero que se impone y lo primero que se combate, no estamos ante una costumbre, estamos ante un instrumento de control. Es un mensaje político y social sobre el lugar que debe ocupar la mujer. El progreso no es tener a las mujeres en cárceles de tela que pasean por nuestras calles, por nuestros pueblos. Es indefendible. Algún día nos gustaría conocer cuándo parte de la izquierda de este país compró los postulados más radicales del Islam a cambio de dejar tiradas a las mujeres más vulnerables. Aquellos que en sus argumentarios apelan a la libertad individual olvidan algo esencial. La libertad exige ausencia de coacción. Lo que se aprende desde niñas, aunque pueda sentirse como lección propia, no es verdad. No es verdadera libertad, sigue siendo una libertad condicionada. Ya para rematar, la diferencia de la sanción que dijo usted, 600 euros, a una bala, me quedo con los 600 euros. Muchas gracias, señor García Díaz. Segundo turno de intervención, señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. O pasado 17 de febreiro, Vox presentaba no Congreso dos Diputados unha proposición de lei para prohibir o uso no territorio nacional do burka e do niqab. Aquela proposición de lei non contou máis que co apoio do Partido Popular. Hoxe, posiblemente obligados por eses pactos ca ultradereita que teñen pendientes, pois traen a este pleno unha proposta casi igual a aquela que Vox presentou no Congreso dos Diputados. Vaya por diante, como xa dixeron aquí os radicales de izquierdas, vaya por diante que o PSOE tampouco ampara o uso destas prendas, nin do burka, nin no niqab, pero tampouco vai a apoiar estas mocións que agochan radicalismo e xenofobia. Esconden este tipo de iniciativas, o radicalismo e xenofobia, paridas pola ultradereita e que o Partido Popular a bandeira para poder chegar, como dixen, aos pactos de esta. Esta moción fala da dignidade das mulleres. Está ben que o Partido Popular fale da dignidade das mulleres estranxeiras, da dignidade das mulleres estranxeiras musulmáns, da dignidade das mulleres estranxeiras musulmáns e que usan burka, cando sistemáticamente non apoia ninguna das medidas que van a favor de todas as mulleres e que presentan os partidos habitualmente, e cando se trata de menospreciar ou de atacar ao machismo directamente, aí o Partido Popular vela pola súa ausencia. Está ben que fale da dignidade das mulleres, pero hai que ampliar un pouco o espectro que ten da dignidade das mulleres o Partido Popular. Fala esta moción de seguridade cidadá. No ano 2010, o Tribunal Supremo dictaminou que o uso do burka e do niqab non constitúe para nós, para a nosa sociedade, ningún problema de seguridade cidadá, convivencia ou orden público. Tribunal Supremo, ano 2010. Nós creemos que hai dous tipos de uso do burka. Un é o obligado. E para o obligado, a legislación española ten ferramentas xa aprobadas para a defensa da dignidade da muller e contra quen intenta impoñer o uso destas prendas. Xa está legislado. Pero descubreuse que hai outro tipo que é o que deciden as mulleres que o levan, ben sea por engano ou por costume. Eu non vou a entrar en se é un tema religioso ou non. Pero tense demostrado en Francia, todos sabemos que en Francia a relación que ten co pobo musulmán é moitísimo máis amplia que a que temos aquí en España, e Francia xa prohibeu o uso destas prendas
fai anos. Bueno, pois o resultado desa prohibición foi a desaparición de moitas mulleres da vida pública. Desapareceron. Incluso se ten dado casos no que houbo rapazas que deixaron os estudios. E cando se estudiou, cando se valorou cal era o motivo da circunstancia, bueno, pois algunhas falaban de que é algo íntimo, de que algo para elas esencial e o mellor equivocadas ou non podo entrar a valorar iso, que era algo religioso. Bueno, o tema eu entendo que é o suficientemente complicado, o noso partido entende que é un tema suficientemente complicado e con suficientes aristas como para tratar isto como unha simple prohibición, que é o que nos trae hoxe aquí Vox da man do Partido Popular. Polo tanto, nós non vamos a apoiar esta moción. Moitas gracias, señor Ruiz. Pasamos á votación deste punto número 5 do orden do día. Votos a favor? 5 votos a favor. Votos en contra? 11. Abstencións? 1. Por cal non queda aprobado esta moción do punto número 5. Moi ben, pasamos ao punto número 6 do orden do día. É o expediente 1086/2026, moción do Grupo Municipal de Boiro Novo Mixto para aumentar o número de contedores de reciclaxe nos núcleos do rural do Concello de Boiro. Ten a palabra, primeiro de intervención, señor Trianes. Bueno, con respecto á cuestión anterior, repito, hai mulleres musulmanas loitando precisamente para que non se relacione o burka co Islam. A ver se aprendemos todos e se lean autoras que din eso. Porque aquí, repito, espero que non caíamos en eso e caemos en eso. En fin. A ignorancia é o que ten. Con respecto á miña moción, por falar un pouquinho tamén do noso Concello e non de miscelánea varia e debates que, repito, estarían moi ben en outro tipo de tertulias, pero que non sei que pintan en este pleno municipal, falemos da moción que presentamos dende Boiro Novo para aumentar os puntos de recollida de reciclaxe no Concello de Boiro. Pareceme un pouquiño máis relevante. Esta moción inicialmente ia ser un rogo, porque se puxeron en contacto comigo veciños de Cures porque non teñen recollida de reciclaxe de ningún contenedor, nin sequera de envases. E, bueno, chamaba a atención que nunha aldea como Cures, da magnitude e da relevancia que ten Cures, non tuvera contenedores de reciclaxe, non? Entón, bueno, pois iba a ir por aí os tiros. Dende entón, pois, bueno, parece ser que en máis sitios tamén vai pasando o mesmo. En Movimenta me comentaban, sei que vostedes foron ali, creo que tamén lle dixeron que querían un contenedor de aceites e máis de cartón, que non teñen, fixeron ali aquela isla, está ben, pero, bueno, está incompleta. Decíanme veciños tamén de Boimazán que tampouco tiñan recollida de lixo, ninguna das fraccións de lixo, foron este día a vealo, non sei se lle comentaron tamén a vostedes. Permítame aquí un pouco referirme ao meu lugar, a Brión. Somos casi 100 habitantes e temos un contenedor estrajado de recollida de envases, non temos nin vidro, nin aceite, nin cartón. Se queremos reciclar, ou imos a Egipto, que nos queda un poquinho desmán, ou imos a Boiro. Non temos outro a donde ir. Zonas como todo o que é o rural da parroquia de Lampón tamén están na mesma situación. Entón, bueno, decidín que máis alá de un rogo puntual, era unha cuestión que ao mellor había que tratala con suficiente relevancia como para facer unha moción. Quero ser construtivo, non critico a ninguén, evidentemente. A verdade é que se avanzou nos últimos anos, avanzouse desde que se instalaron aqueles primeiros contedores de vidro, aqueles iglús, os que éramos rapaces que nos chamaban tanto a atención ata o día de hoxe. A verdade é que se avanzou bastante en ese tema, pero, bueno, siguen quedando zonas grises no noso Concello que hai que intentar poñerlle solución. O que di o Ministerio de Medio Ambiente e Transición Ecolóxica é que o ideal sería que a población tivese a mesma facilidade para botar o lixo ordinario
que para reciclar. Que para que botar o lixo ordinario. Evidentemente, só mellor en cidades é algo factible, en concellos con bastante territorio rural como é Boiro, evidentemente, xa o decimos na moción, seguramente sexa un reto, pero iso non quere decir que non sexa o camiño que temos que seguir, aínda que non poda ser posible a corto plazo a mellor intentar chegar a un objetivo tan ambicioso, iso non quere decir que non sexa o camiño que temos que seguir. Eu por eso lle diría que elaboren un estudio, fíxense sobre todo en temas de poboación, repito que unha aldea da relevancia que ten Cures para o noso concello non teña, creo que ten Aceites, o resto das fraccións non ten ninguna, pois home, é un pouco unha anomalía, por chamarlo de alguna maneira, e que outras núcleos de poboación bastante relevantes tamén, que tampouco teñan, pois tamén habería que subsanalo. Busquen, non sei se usando dous criterios, poboación e distancia, para facilitarlle á xente poder reciclar, se non nas mesmas condicións que se deposita o lixo ordinario, si acercarse o máximo posible a ese obxectivo que digo, non o di Boiro Novo, di o Ministerio, non creo que sea sospeitoso de nada en particular. E despois elaborar tamén, bueno, pois xa que vamos a intentar aumentar eses puntos de recollida de lixo e de reciclaxe, intentar, bueno, continuar concienciando a cidadanía para aumentar a reciclaxe. Na miña moción, bueno, sigo dicindo que as porcentaxes de reciclaxe que temos tanto en Galicia como no resto do Estado siguen estando por debaixo da media europea, sinal de que o tema da concienciación sigue facendo falta. Sei, como van a decir, que estiveron este ano pasado co tema do contenedor marrón facendo campañas, bueno, esténdanse, sean creativos, fagan outras cuestións. Hai concellos nos que se premia, por exemplo, a aquelas persoas que reciclan millor ou que separan millor ou que reciclan máis ou cousas así por estilo. Non sei, busquen formas de aumentar a concienciación sobre este tema. Nada máis, creo que é unha cuestión de sentido común, non quero tampouco comprometer a ninguén nin decir nada que sea contra nadie. Unha cousiña, xa de paso, botinlle tamén un ollo ao tema dos contenedores, porque hai algúns que non están nas súas millores condicións. De feito, incluso hai algún, porque me pasei a mirar algunha destas antes de estes días, e hasta se pregunta se está en servicio ou non está en servicio. Non sei eu se por aquí pasan a recoller o contenedor, puxeron aí e os olvidaron del. Entón, que tamén ven na moción, por certo, entón, lle tamén un ollo a eso e pouco máis. Creo que os concellos están traballando en isto, levamos xa moitos anos traballando en isto, todos aportamos, todas as corporacións que pasaron por este concello aportaron o seu grande area. Se me permiten, e xa que supoño que vostedes van facer o mesmo e presumir un pouco, deixenme tamén a min falar do que nos presentamos no ano 2019, que foi precisamente a moción para instalar os contenedores de aceite, que tamén o falamos no acordo de investidura, se o recorda, e que, bueno, polo menos ese tuveron a ben de facernos caso e de realizalo. Outras cousas quedaron no tinteiro ainda a día de hoxe, pero, bueno, eso sí que o cumpliron. E, bueno, foi unha iniciativa que levamos nós e que nos agrada moito que pudéramos ter dende entón contenedores de aceite reciclado. Ese é o camiño que hai que seguir e, bueno, sempre se pode mellorar, non? Moitas gracias. Moitas gracias. Primeiro turno de intervención, ten a palabra. Gracias. Pois, bueno, anunciar que imos votar a favor. A falta de colectores para reciclaxe é unha evidente necesidade. Moitos núcleos rurais carecen destes colectores. Vimos campañas estes días que tiñan aí na peatonal, que reciclar e aforrar, pero claro, se despois non temos os recursos para poder facelo, malamente pode ser isto adiante. Por certo, esta é unha demanda que nos fan repetidamente ao BNG nas xuntanzas veciñais, por eso solicitamos en varias ocasións coa mellora do sistema de recollida do lixo, e por eso nos sorprende que o Goberno non tivera feito antes o de que todos os núcleos poidan reciclar, porque seguro que tamén o trasladaron a vostedes nos cafés co alcalde. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Sí, ten a palabra, señor García Díaz.
Muchas gracias. Nosotros anunciar nuestro voto favorable a esta moción, aunque nosotros entendemos que es un rogo, pero bueno, la ansia predicadora del señor Trillanes lo lleva a transformarlo en una moción. Muchas gracias, nada más. Muchas gracias. Segundo turno de intervención, ten a palabra. Ten a palabra. Bueno, polo menos é bastante máis relevante para o noso Concello que non o Burla, que por aquí nunca se veu ningún. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno? Segundo turno? No. Segundo turno, señor Ruiz. Gracias, señor presidente. Bueno, nós anunciamos tamén o voto favorable. Agradecemos a exposición que acaba de facer o compañeiro. Sabemos das eivas, coñecemos as eivas, estamos a traballar e seguiremos facendo para intentar corregirnos. Eu vou en ese ámbito, en ese ánimo de corregir, bueno, eu vou corregir tamén unha frase que acabo de ver aquí na moción, que é a que hai persoas que se ven na obriga de ter que cargar cos seus vehículos co lixo hasta o contedor específico máis próximo. Bueno, vamos a ver. Eu vivo relativamente cerca do centro neurálxico deste Concello, do centro urbano deste Concello. Vivo exactamente a 7 minutos andando de onde estamos agora aquí. Eu reciclo todo o que podo reciclar, os tapóns, os plásticos, os cartóns, os vidrios, todo, o aceite, todo. E eu abro a miña porta e eu non vexo 7 contenedores diante da miña porta, nin os quero ver. Non os vexo, nin os quero ver. Eu cargo todo no coche a medida que vou atendo e desplazo aos puntos de reciclaxe que teño e deposito ali. Entonces, bueno, levar o lixo no coche para reciclar, bueno, non vai quedar máis remedio. Podelo levar andando, podelo levar no coche, pero o que non vamos a poñer é 7 contenedores diante de cada veciño, e é comprensible. A fórmula que estamos a poñer en marcha é a das islas de reciclaxe e creemos que está a funcionar moi ben. Consíguense entornos máis limpos. A xente agradece que teñan todo no mesmo sitio porque crean costumbre e como se fixo en Moimenta, cando se dota de certa seguridade a poder depositar ali o lixo, pois mellor que mellor, e esa é a fórmula que vamos a seguir a traballar, conseguir reconstruir islas de contedores donde medianamente cerca, bueno, pois todos os veciños teñan a capacidade de poder deixar ali as distintas fraccións para poder reciclar. Repito que vamos a votar a favor, traballamos para mellorar o servicio e vamos a seguir facendo, como digo, daqui en diante. Moitas gracias, señor Ruiz. Pasamos a esa votación do punto número 6 do orden do día. Votos a favor. 17 votos a favor, por cal queda aprobado. Moitas gracias. Nada, actividades de control, dar conta das resolucións da alcaldía dendo 194/2026 ata o 387/2026, dación de conta da aprobación da liquidación do orzamento municipal de 2025 e rogos e preguntas. Empezamos por Boiro Novo. Ten a palabra. Bueno, sempre consigue buscar a anécdota. Hai xente, cando poño eso, porque hai xente que realmente ten que desplazarse en coche. É dicir, se un vive nas Escobias, en Montañó, Landeiras ou en Boimazán, non é un paseo. E despois que hai moita xente que non ten coche, sobre todo xente maior, e, bueno, pois, eu non digo que poñer unha diante de cada casa, por favor, non me faga demagoxia, porque vostede, cando ya fan a vostede, saca punta. Non digo eso, digo intentar, e aparte poño aí, sabemos que eso é un reto e que moitas veces non se vai a poder, pero intentar que donde haxa contenedores de lixo, que aparte os que peor son e os que máis poden causar problemas de cheiros ou tal, xa son os de orgánico normales, bueno, pois poñer papéis e vidro, dudo moito que sexa máis molestia. Dito esta cuestión, esta puntualización, porque vostede tamén sempre saca punta a todo, hasta para dar a razón saca punta. Vamos co tema de rogos. Teño 2 rogos. O primeiro rogo, xa unha cousa que trouxen aquí xa haberá uns meses e que xa casi predixen o futuro, non? Eu hai uns meses dixéralle, foi polo verán do ano pasado, dixéralle que a estrada que vai de Boiro a Banqueiro, o que é a beirarrúa, está en un estado bastante deplorable. Hai fochancas nas que colle chopé
as silvas chegan á mitad, siguen chegando hasta a mitad da estrada, a terra das leiras pouco a pouco foi comendo as aceras, e vostede me contestou que esa carretera, esa estrada, non era competencia municipal, era competencia da Diputación. E eu lle dixen uns prendos máis adiante, espero que cando haxa que sacarse a foto tamén sexa solamente competencia da Diputación. Claro, cando hubo que sacarse a foto xa non era competencia da Diputación. O único que lle pido é que, igual que tuvo a premura, digo eu, bueno, e sacou aquí, pudo tela sacado aquí, é un pouquiño antes, ou pudo tela sacado aquí, é un pouquiño antes. Eu, cando non ten premura por sacarse fotos en estradas que son da Diputación para a cuestión así, cando a cousa se fai, tamén teñen a mesma premura e a mesma enerxía para exixirlle á Diputación que arregle tamén esa beirarrúa, porque creo que en 30 anos de que se fixo ninguén lle tocou. E xa lle digo, aquí colle o pé dunha persoa, e por aí pasa moita xente a andar, e sabe. Ese como primeiro rogo. Como segundo rogo, decirlle que o ano pasado vostede prometeu, ou asegurou, que iba a declarar ou iba a habilitar para as mascotas unha praia en Boiro. Pasou o ano e non se habilitou. Incluso chamaron aos portavoces dos partidos, xuntanza que eu fun, por certo, creo que fun o único que fun, e que me interesei, xa lle dixen a miña opinión, que era que, bueno, que o ideal sería que é unha necesidade, sobre todo, daqueles edificios, daquela zona onde hai edificios, onde hai casco urbano en Boiro, que é onde eses animais necesitan un esparcemento, e que, polo tanto, o ideal sería facelo o máis próximo a Boiro posible, aínda que son conscientes das limitacións que pon a Xunta de Galicia para estes temas, pero, bueno, polo menos traballar ou atopar solucións para isto. Vostedes me decían que estaban traballando en dous lugares, creo que eran Cespón e en Abanqueiro, e despois máis adiante me dixeron que escolleran Abanqueiro para eso, pero vai a ir un ano alá e todavía seguimos esperando. Si recorda, en esa xuntanza que mantidamos, eu dixen, eu non teño ningún inconveniente, nin vou a votar en contra de que vostedes declaren calquera outra zona como praia habilitada para mascotas, pero dótena dos servicios mínimos que require unha playa, non colla unha pedrejeira ou unha lameira e digan playa canina, e poñan ali un cartel. Haberá que dotala dun servicios mínimos, sobre todo se se vai a facer para algo como eso. O único que vin que fixeran foi que gastaron unha factura de 1000 e pico euros, supoño que para desbrozar un camiño ou algo así, porque non dá para moito máis. Entón, a miña pregunta sería saber como está esa cuestión. O ano pasado non se fixo, a ver se este ano se pode facer. E despois o meu rogo sería con respecto ao tema de habilitar un espazo o máis próximo posible ao centro urbano. Son consciente da dificultade que dá a normativa da Xunta, pero tamén son consciente que a normativa municipal en estes momentos é máis restrictiva aínda que a da propia Xunta. Entón, unha cuestión que se pode facer sin moito esforzo é simplemente traer aquí unha modificación da ordenanza para non ir nin ser máis restrictivos do que di a propia Xunta. Se a Xunta di que hai que restringir durante os meses de xuño, a xullo, o tema da presencia de cans, bueno, pues non sei por que na normativa municipal o estende hasta setembro, por exemplo. E entón, pois, sería polo menos un paso. Por certo, concellos como o de Ribeira xa o fixeron antes. Tampouco estou dicindo aquí ninguna barbaridade. Nada, esa é a miña pregunta e ese é o meu rogo con respecto a este tema. Moitas gracias. Gracias. Listo? Sí, ten a palabra, señora Patricia. Sí. Nada, traemos varios rogos de veciños. A limpeza da beira rúa que vai desde Ferreiros hasta Cespón, que pasa por debaixo da vía rápida, está cheo de maleza toda a beira rúa e a xente non pode. Bueno, xa as beiras rúas son estreitiñas, xa son limitadas, e ca maleza toda, pois a xente, bueno, protesta que non pode pasar.
Tamén nos comentaron que o lavadoiro de Quinteiro, que está... Dase conta? Cal é? Sí. Paso vello. Sí, o do Paso Vello, que está, bueno, pois cheo de verdín, lavaxos, ali ten de todo. Entón que, bueno, necesita unha limpeza e unha posta a punto. Tamén unha pasarela que hai, todo isto de veciños de Cespón, nunha pasarela que hai na Praia da Ladeira, hai unha pasarela de, bueno, de madeira, por decir algo, porque está toda podre. Bueno, non se pode pasar por ela. E despois, tamén aquí no Paseo Marítimo de Barraña, hai uns encauzados de madeira onde entra o río Breiro en Barraña, que está totalmente desprendido, puxéronse unhas vigas, imagino que de maneira temporal, pero están podres e é un perigo, tanto para os nenos como a xente maior ou calquer persoa que pase por ali. E despois, na zona de xa chegando a Rebordelo ou a, bueno, na saída xa do Paseo Marítimo, naquela especie de lagoa que fai ali o río, hai tantísimo verdín e lodo que ali nacen un montón de mosquitos e hai unha infestación de mosquitos. Bueno, pois rogan que se tuveran a ben limpalo e nada máis. Gracias. Muchas gracias, señora. Sí, tenga a palabra. Van por independiente. Gracias, sí. Bueno, rogo que non deixen os asfaltados para xusto antes das eleccións e vayan arranxando as estradas segundo vayan tendo necesidade. Quero poñer algún exemplo. A estrada que vai a Pomar do Río e Enseño, pois boa falta lle fai. A outra que vai do Claudio a Carregueiros e outras moitas que saben vostedes que meteron no orzamento do ano pasado e a día de hoxe ainda está sen executar. Ese é o rogo. E por outro lado teño unha pregunta. E a miña pregunta é: cal é a necesidade de crear un novo aparcadoiro cando teñen a Negral pechado? Sobre todo cando, bueno, esta actuación afecta a unha colonia felina para que a día de hoxe non nos costa unha alternativa por parte do Goberno. Nada máis, gracias. Señor García Díaz, tiene la palabra. Sí, muchas gracias. No lee la carta a los Corintios, pero bueno, tengo 4 temas. En Sealo número 10 hai un bache que impide entrar a un garaxe, é bastante profundo. Sealo número 10, vale. No es muy grande el bache, pero es bastante profundo y toca coche abajo, entonces, bueno, tienen dificultades para entrar al garaje. Bermo, creo que estuvieron 2 personas con el señor alcalde, porque después del repintado que hizo en aquella zona, donde está la gasolinera, la Diputación, una semirrotonda, bueno, un guirigay que hizo allí, ya ha habido casi accidentes. Incluso había antes un paso de peatones en la carretera, y bueno, la excusa que le han puesto ustedes es que es de la Diputación, pero bueno, la Diputación gobierna ustedes, y si no, le pido a Raquel que haga el favor de la cuota que les corresponde al BNG, a ver si puede mirar ella por el asunto. Es tan simple como eso. Allí había, no es que se pida nuevo, es que lo había. Entonces, yo entiendo, creo que es fácil de solucionar, no se le está pidiendo ninguna cosa rara a la Diputación, ¿no? Salvo que se les haya acabado la pintura, y si no, presten ustedes un poco, tampoco hay para tanto, ¿no? Tema del agua, no me llega la auditoría, que ya les he pedido en otros plenos, no me han contestado si van a devolverlo cobrado indebidamente. Me gustaría saber cuánto ha costado la contratación de la empresa que ha puesto al día las lecturas de los contadores, y después creo que han tenido algunas entrevistas para cambiar los contadores, que exige la ley, y que parece que les echa un poco para atrás, a pesar de esta maravillosa gestión económica y ese exceso de remanente para que los pague el Concello. Y esto me lleva a hacer la pregunta correspondiente, es: ¿van a privatizar el servicio del agua? Porque creo que hay un descuento en los contadores si se privatiza el servicio del agua. Y para rematar, esta mañana me han comentado que parece ser que el señor alcalde recibió a unos vecinos en que hay aquí cerca de la Boliña,
bueno, en la calle Ancha se entra en un edificio, creo que lo había construido Vector Plus, que hay allí varios pisos que están ocupados o una cosa así, y que hay algunos más que intentan ocupar y que presentan aquí, entre comillas, yo se lo voy a poner entre comillas, documentos, bueno, contratos de alquiler falsos, digamos, ya digo, entre comillas, porque claro, no tengo constancia de eso, para conseguir ese alta, ¿no? Entiendo que deben ser ustedes cautelosos porque también tengo entendido que se ha pedido el concurso de acreedores de la empresa propietaria de esos pisos porque creo que tiene una deuda importante con la propia comunidad, ¿no? En todo eso. Entonces, pues bueno, me gustaría que fueran ustedes cautelosos con esas situaciones porque suelen incentivar, por desgracia, suelen hacer efecto llamada para más ocupas, ¿no? Nada más, muchas gracias. Sí. Quedoulle un atrás, simplemente o lavadero de Fonte de Moro, creo que tamén xa tedes constancia de que está bastante mal, caeron un muro, caeu, están as pedras ali facendo piscina, xa non hai lavadero porque está inundado, non se ve casi, e puxeron incluso os veciños unhas pedras para poder coller auga, está un poquinho mal ali, creo que xa o pidieron, creo que me notificaron xa algo. Nada máis. Pues nada, muchas gracias y damos por finalizado.